Pero tamén hai noticias que non saen nas portadas dos xornais, que son a contraportada, e día tras día non los achega Brais Doval. Que tal, Brais? Hola, que tal, como estás? Moi boa tarde, meu. Pues sí, a ver, de momento sí. Mira, por que te colocas dese lado? Non queres salir hoxe no streaming? Hoxe as novas son desas que non che gustan ou que poden ser perigosas pa túa integridade? No, hoxe veño en chándal, entonces por si alguén está vendo para... Claro. Para guardar a compostura, Home, ¿no? só me poño aí cando vou guapo. Cando non vou guapo, sénteme deste lado e xa está. Sí, a máis hoxe ves sin afeitar, non sei. Bueno, eu que sei, é un día así descuidado, non Hai que pasa agradar nada. a imaxe. Bueno, A ver, contanos vamos alá. aí. Veña. Pois veña, recuperamos a noticia de onte que era unha festa estudantil remata cun choque de iates en Estados Unidos. Como dicíamos, a que non lle ten pasado, non? Saes de festa, líeste, e acabas chocando dous iates de luxo de 2 millóns de euros cada un, non? Isto ten pasado a todos. Isto foi o que pasou fai uns días en Estados Unidos a un grupo de estudantes de secundaria de Nova Jersey, Estados Unidos, que celebraban a súa festa de graduación ao bordo dun iate. Que estos tamén viven ben, non? Celebrando a festa no iate ou celebreina nunha discoteca cutre de Santiago. Pero bueno, hai niveles, non? Sempre Como que discoteca cutre de Santiago? Xa te estás metendo cos do país? Métete cos de fora, home, a ver. A ver, pues vamos a... Sí, seguro que este yate era moito máis cutre que a discoteca. Estos yates non valen para nada. Pois, bueno, como vos digo, pues sacan... o caso é que, bueno, comezou a noite, comezou a festa, bueno, a xente comezou a bailar, a beber, o normal, e o conductor, pues bueno, pasadas unhas horas, dixo, mire, por tomar un par de cervezas malo será, non? Non creo que de máis de 0,25, non sei cal é o límite no mar, e se non meto o iate por unha secundaria, é malo será que estean, non? Entón, bueno, a pesar de que os testigos aseguran que o condutor non ia bébedo, pois a vista igual lle fallou un pouco, porque mentras volvían para a terra firme, estampou o mega iate contra outro mega iate, que tamén non sei cales eran as posibilidades de que estuveran os dous no mesmo sitio, e ao final, pois, bueno, estouparon un contra outro, e decir que non houve feridos, pero bueno, máis de 10 millóns de euros tirados polo mar. Non, nunca mellor dito. Notase que estás afeito á linguaxe técnica propia do mundo do mar, non? Porque Sí. o condutor. Condutor. Será o patrón, o capitán. Oye, se conduce o barco a conductor. Esto, vamos a ver. Esta é lógica simple, A mí non me marea. Veña, aí vos go. Deixa aí vos de tecnicismo Home, de que- historias. se me entendestes igual, xa está. Claro, Igual, sí, sí, perfectamente. Que patrónico, Pois ben, agora vamos facer un mini comentario sobre a noticia do día, que é a de Pedro Duque, que é coñecido por ser un astronauta español nomeado Ministro de Ciencia, Innovación e Universidade. Ai, Jesús, xa, ponime nervioso xa, falar de Pedro Duque ponime nervioso. O meu análise serio da noticia é: non teria máis sentido que este home fora Ministro de Exteriores. Jaja. De Exteriores, porque todo no espacio exterior. Jajaja. Bueno, despois desto vamos a cambiar de tema. Póñennos serios. E vamos, mellor será así. E vamos a falar dunha polémica esquela dunha muller de 80 anos que está dando a volta ao mundo, porque como sempre vos digo, ao final vamos a morrer todos, e por tanto todos vamos a ter a nosa propia esquela. E eu teño moi claro que na miña esquela dirá a verdade, dirá aquí vai o mellor ser humano que existiu nunca, guapo, inteligente, gracioso, a perfección feita carne e sobre todo modesto, pero bueno, hai outra xente que que non ten tanta sorte. Porque, bueno, isto depende de quen che escriba a esquela, non? Se escribe alguén que lle caes ben, vai che poñer cousas boas, e se che escribe alguén que lle caes mal, vai che poñer cousas malas, porque isto pasoulle a unha cidadán estadounidense chamada Kathleen Denlow, que é unha muller de 80 anos que faleceu recentemente, desgraciadamente para ela, e a súa esquela volveuse viral, porque comeza dicindo: Kathleen naceu o 19 de marzo de 1938, residente en Minnesota, casouse en 1957 con Denise e tuvo 2 fillos, Gina e Jay. Ata aquí todo normal, o sea, isto está ben. E pois continúa a esquela e xa se vai notando un pouco de mala virgen no asunto, porque di así: en 1962 quedouse embarazada do irmán do seu marido, Lil, e mudouse a California, abandonando aos seus 2 fillos, Gina e Jay. Como vemos, xa empeza a sacar un pouco basurilla do pasado, e aquí claramente hai mala baba, pero despois xa dixeron: mira, para andar con indirectas vámoslo a dicir directamente, non nos vamos a cortar. E por último din: faleceu o día 31 de maio de 2018, Gina e Jay din que non a van botar de menos e entenden que este mundo será moito mellor sen el. E ala. E ninguén asina aí a escala, o que? Claro, eu, polas miñas dotes de deducción, intuo que igual foron Gina e Jay, pero non me fagas moito caso, pero bueno. Podría ser, non? Pero bueno, esta deixanos unha lección moi valiosa. Ser vos personas, non deixar a esquela preparada antes para que ninguén non a faga por nós. Hai un Que é o epitafio moi bo ali en Vilanova dos Infantes que pon: aquí estou e aquí te espero. Que entón vemos a foto dunha muller tamén, pero isto é verídico, non? Non é destas noticias que inventas ti, que sacas por aí de invención, sino que é unha cousa que eu non o podía creer cando vin ali, ademais estaba a cara da muller así en plan: aquí estou e aquí te espero. E iso non o debo de deixar A feito quen iría ela. dirixido? Claro, eso é o que se pregunta, non? Sí, no, claro.
Pois, ata lunes, non? Porque mañá non nos vas a acompañar, ou sei. Bueno, igual é salta sorpresa, xa. Bueno, pois nada, deixámolo aí. Ahora chegan as novas. Son as 5.